Ben, boas tardes, vamos a dar comenzo a esta convocatoria ordinaria do pleno do 30 de setembro, donde temos os seguintes asuntos. En primeiro lugar, a aprobación da acta da sesión anterior, acta do 30 de 7 de 2019, non sei se ten algún comentario que facer. A mesma, se non, procedemos á súa votación. Polo tanto, votos a favor da aprobación da acta, apróbase por unanimidade dos presentes. En segundo punto, dou conta dos decretos da alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria. Tercer punto, expediente 1008/2019, dación de contas dos representantes dos grupos municipales na mesa local de comercio. Isto... Só da conta, é dicir, non hai que nomealos ni nada, non? Ben, pois damos conta. Punto 4, expediente 2287/2018, dación de contas, subvencións solicitadas a outras administracións. Tamén é dación de contas. Queren pedir información. Si queren pedir información, está a súa disposición tanto en secretaría como en intervención de todas estas subvencións solicitadas no ano no expediente 2287/2018. Ben, punto número 4, expediente 1854/2019, moción do PSDG-PSOE sobre conservación e limpeza dos ríos. Ten a palabra para dar conta da comisión informativa. Si dase conta do ditame da comisión informativa celebrada na sesión de 24 de setembro de 2019, moción do Grupo Municipal Socialista na que solicita ao Goberno da Xunta de Galicia un cambio real na política de conservación e limpeza dos ríos da provincia, así como axudas aos concellos para a atención dos tramos urbanos. A parte expositiva, proponse ao Pleno da Corporación a opción seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia, primeiro, elaborar anualmente unha programación transparente coas actuacións de limpeza que se vayan a cometer ao longo do ano, que se coñeza con antelación e cun prazo de alegacións e ou suxestións para os concellos e colectivos ambientalistas, incrementar significativamente tanto o número de actuacións como os kilómetros sobre os que se actúa dende a entidade pública empresarial Augas de Galicia para que os traballos sexan realmente efectivos sobre o territorio e non son meras operacións de propaganda illadas. Terceiro, establecer unha liña de axudas cos concellos repartida de xeito obxectivo en función dos kilómetros de río que teñan declarados como tramo urbano para que estes poidan realizar tamén limpeza nestes treitos dos que a Xunta se desentendeu desde principios deste ano. Proceder de maneira urxente neste ano 2019, antes da chegada da tempada de choivas, a limpeza das diferentes canles fluviais da provincia co fin de evitar situacións de risco e previr danos causados polos desbordamentos. Quinto, no Concello do Grove, executar as actuacións de conservación e limpeza nos tramos dos ríos e regatos que sexan necesarios. Isto inclúe a emenda que se acordou no punto 5 da Comisión Informativa que se indica que se executen as actuacións de conservación e limpeza nos regatos, nos tramos dos ríos e regatos que así o precisen. Ben, pois como acaban de escoitar, prácticamente está todo dito, é dicir, é unha moción para que solicitarlle ao ente Augas de Galicia, pertence á Consellería de Infraestructura e Mobilidade, pois a limpeza dos ríos e regatos que no termo municipal do Grove, na vila do Grove, pois temos basicamente os que teñen a vertente atlántica que van hacia a Lanzada, como pode ser o Barroqueiras ou Cova da Loba en Reboredo, Esteiro ou Estonllo e Rasueiro, entre eles, e algúns máis que se podan precisar ou que se podan apuntar. Polo tanto, unha solicitude formal á Xunta de Galicia, neste caso Augas de Galicia, para que actúe nos regatos e nos ríos que aquí temos na nosa vila, que polo tanto procedan a realizar un pouco que é a súa competencia. De aí que trae o fin de traer esta moción do Partido Socialista a este pleno. Abrimos un turno de intervencións. Señora Castro. Sí, moitas gracias, boas tardes. Bueno, decir que... Escoitase?
Decir que bueno, esta moción ben parece que é lóxicamente un copia e pega dunhas mocións que lle mandaron o seu partido dende arriba, e ben se ve a clara intentona de iniciar por parte do seu partido unha cousa de derribo contra a Xunta, preparando xa as eleccións autonómicas do ano que ven. Pero a verdade é que poucas ganas lle puxeron, porque efectivamente cando nos pasaron a moción poñía no Concello de Grove executar as actuacións de conservación e limpeza nos tramos dos ríos e regatos, a especificar, que nin siquiera se molestaron a especificar cales, e despois, como veu que isto era así un pouco xenérico, pois o decidiron adaptar e poñer os ríos e regatos que precisen. E bueno, xa que pon vostede en exemplos, que ademais regatos que se mencionaron xustamente nesa comisión informativa, pois mire, aproveitando o regato de Barroqueiras que dice vostede, lle poño unha cousa moi clara, que a fonte de Agruídos, que non sei se o sabe, supoño que sí, que está preto a ese regato, tivo que ser limpado pola comunidade de Montes, porque precisamente algo que é competencia non de Augas de Galicia, senón do Concello, que é manter limpas as fontes e os lavadoiros deste Concello, pois vostedes non o habían feito. Entón, bueno, ríos obviamente sabemos que aquí dentro do Concello non hai ningún, e bueno, regatos, pois xa digo, menciona vostede os mesmos, pero dudo moito que vostede teña conocido, tal e como establece o artigo 28.4 da Lei do Plan Hidrolóxico Nacional, que non o dice a Xunta, dice o Plan Hidrolóxico Nacional, fixa que son de responsabilidade municipal as actuacións en canles públicos situados en zonas urbanas. Por lo tanto, a Xunta, a través desa instrucción, da instrucción de limpeza de ríos publicada polo Diario Oficial de Galicia, que ademais non ten ningún alcance normativo, senón o único que fai é incidir en cales son as competencias duns e outros. En este caso pretende facilitar que tanto Augas de Galicia como os concellos exerzan do mellor xeito posible esas competencias que teñen atribuídas, non? Hai que decir tamén que a xestión dos ríos é unha responsabilidade compartida entre a Administración Autonómica, a Administración Estatal e os propios concellos. E precisamente, se facemos memoria, un dos regatos que maiores incidencias causou no noso concello foi o do Rasoeiro, que é o que transcurre por aquí, pola zona urbana, que foi canalizado na súa desembocadura, como saben, e basta recordar no ano 2006 as inundacións que tivemos no noso concello a conta deso, non? E aparte, non só está reflexado nese Plan Hidrolóxico Nacional, que é competencia do concello, sino que ademais foi refrendado por unha sentencia do Tribunal Supremo, que ademais esa sentencia, dentro do mesmo corpo da sentencia, indica outras dúas sentencias nas que refrenda que é o Concello o responsable de manter a limpeza dos regatos que transcurren polos tramos urbanos. Polo tanto, é necesario establecer protocolos neste sentido, porque as novas formas de precipitacións dentro do clima ao que nos vemos sometidos, pois, lóxicamente, obrigan a unha mellor xestión do coidado fluvial. Pero Augas de Galicia asume a súa responsabilidade dentro dos treitos que lle corresponde, e, polo tanto, terá o Concello que asumir a súa responsabilidade dentro do que é da súa competencia. E, ademais, a Xunta asume prácticamente todo o peso da responsabilidade na conservación dos ríos, ata el punto que invirte 2 millóns de euros anualmente para este fin. E ademais, dentro da moción, lle direi, hai outro tema que nos chama a atención, é que estén a criticar, dice, vamos a ver, a outra actuación coñecida do goberno galego é o feble intento de impulsar
o voluntariado na limpieza dos ríos a través dos convenios ou colaboracións illadas con organizacións ecoloxistas. Mire, entendo que se estarán falando do proxecto Ríos que ten a Xunta en colaboración coa adega e tamén, francamente, calificar como feble este proxecto, pois me parece un pouco unha falta de respeto, non? Porque a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza está tratando de facer unha enorme labor e a través do proxecto Ríos, precisamente, acolle unha importante colaboración entre a Xunta e a adega en concreto, e foi unha importantísima labor. Por favor, teñan un pouquiño de respeto e non califiquen de feble a finalidade desta asociación, porque vostedes simplifican moito un proxecto que é moi completo e sobre todo moi importante, e ademais lle cito cousas que poñen en marcha, que ademais deberíamos precisamente tomar exemplo en outros concellos a través dese proxecto Río, que non deixan de ser, digamos, grupos locais para precisamente manter limpos esos regatos e esos ríos, e teñen importantísimas actividades como cursos de formación, como a limpieza simultánea, saídas formativas, fan informes anuais, charlas divulgativas, porque ademais fagan vostedes un recorrido polas fontes que hai, a verdade é que deixan bastante que desexar. Polo tanto, arreglen vostedes primeiro a súa casa antes de arreglar a dos demais. Moitas gracias. Boas tardes a todos e a todas. Primeiramente, antes de dicir que vamos a apoiar a moción esta, pero hai varias cuestións que nos chocan. Outro día preguntábamos os regatos e ríos que se vían afectados ou beneficiados con esta medida que se plantea nesta moción. Nombrou 3, 4 hoxe, na comisión non se nos nombraron. Vexo que a Xunta especifica sobre 25 regatos e 4 ríos, o máis importante, pode volver a suceder. Chócanos porque isto foi un decreto, unha instrucción do 7 de xaneiro, publicada no DOGA o 18 de xaneiro. Estamos a 30 de setembro, o sea, houve tempo para que esta moción viñera a pleno xa no anterior mandato, ao principio deste mandato. Estamos xa, queremos que fagan unha actuación de limpeza canto antes, a que non lle compete agora mesmo, porque xa está a instrucción en vigor, cando estamos xa coas choivas ao noso lado, xa está chovendo, xa pode haber inundacións, está sabendo por outras zonas do Estado, e ben puderon haber traído esta moción moito antes, porque xa leva aplicándose desde xaneiro, non? Non estendéndome máis, o primeiro punto, elaborar novamente unha programación transparente coas actuacións de limpeza que vayan a cometer ao longo do ano, que se coñece con antelación, con prazo de delegacións e xestións. Ben poden aplicalo incluso a outros métodos de limpeza no Grove, como se ten falado dos ríos ou das fontes, e incluso a limpeza das calles e tal. Planteen tamén este punto ao Grove, aplíqueno para facer unha planificación anual de limpeza, porque este ano chegaron moi tarde ao verán. Polo de agora nada máis. Moitas gracias, señor Outeiro. Ben, desde o BNG estamos moi sorprendidos. Primeiro, pola incapacidade e pola falta de ideas deste goberno, porque un pleno dun 30 de setembro, despois de todo o verán sin haber plenos, e, en vez de ser un pleno cargado de puntos con cousas importantes, nos traen aquí unha moción que, como se citou polos voceiros anteriores a min, un copia e pega que está en vigor desde xaneiro e que precisamente por no Grove ten unha limitada actuación, porque certamente no Grove non é que sexamos bollantes en ríos, porque ríos realmente non temos ningún que poida calificarse como río. Sí, como regatos. Isto lembrame aquel alcalde que vai a Madrid a pedirlle ao ministro de Fomento cartos porque necesitan ampliar o porto,
e que entonces necesitan que a flota este resguardada. Entón o ministro dille, oi, pois chegaches tarde porque a semana pasada rematei o orzamento pa portos, pero ainda me queda pa pontes. Entonces o tipo, bueno, unha ponte, pois ben, unha ponte. A lástima que non temos río. Pero está ben o presuposto para unha ponte. E esta moción é o mesmo. É unha moción sobre ríos, ainda que non Grove non hai efectivamente ríos, hai regatos, pero ben vida sexa, sempre que sexa para rechear e para demostrar que este goberno despor do Brán, despor de agosto, que sin pleno e todo o mes de setembro, pois non ten ideas e trae enxendros como este, que de todas formas non vai negar, como así fixemos na comisión, estamos dispostos a apoiar porque, efectivamente, pois os ríos son moi importantes, os regatos tamén, no Grove hai regatos e fontes, como cantaba Rosalía, adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, pois no Grove hai regatos e máis ben pequenos, porque ningún creo que pase dos 2-3 km de longitude, polo tanto, acometer a limpeza deses regatos tampouco é, pois, efectivamente, unha cousa demasiado onerosa. Citou a compañeira do Partido Popular que a Xunta dedica 2 millóns de euros para 15.000 kilómetros de ríos que temos. Eu supoño que facendo división, como toca 133 euros por kilómetro de río ou regato, e no Grove, sumando todo, non creo que pase nin de 10 kilómetros, sumando 2 daqui e un dali e tal, pois con 1.330 euros creo que vamos servidos para limpar todo eso, cousa que é completamente irreal. Por outra parte, a moción é tan etérea que non se sabe realmente que é o que se quere limpar, porque eu non sei se se quere limpar lixo, residuos que hai nos ríos, que van a parar os ríos, pezas metálicas, todo tipo de materiais impropios, recheos, etc., que van a parar os ríos. Non sei se se quere limpar vexetación exótica invasora, que, pois, lamentablemente, pois, tamén abunda moito no noso país, porque aquí en Galiza dase de todo, calquera especie veña de Nova Zelanda ou veña de Chile ou veña da Patagonia, pois chega aquí e dase e sustitúe as especies propias. Non sei se a limpeza é simplemente desbrozar os beirales dos ríos, non se di realmente o que se quere, nin canto vai costar. E, por outra parte, pensei tamén que igual nesta moción pois tamén se iba a establecer realmente os ríos que temos e os kilómetros de ríos que temos, que tampouco o trae aquí. O sea, este goberno ven deberes sin facer. Citou aí 4 ríos, por citar algo, non nos di cantos kilómetros ten cada río, non nos di nada. De feito, no Pexón, que está en aprobación e xa dou tempo modificar, hai un río fantasma que efectivamente é o río que sae da Belenda, que pasa por diante da igrexa parroquial e ali chamase río da Abisinia, e despois se convirte en río Rasoeiro, pero según o Pexón non. Ao chegar a Abisinia, sube costa arriba, eso é o Pexón que temos, onde a agua sube costa arriba, atravesa o cementerio e vai desembocar a terra de Porto. O sexa, o do trasvase Tajo Segura este que se fai alá en Castilla, pois ten aquí un reflexo no trasvase do río Rasoeiro hacia terra de Porto. E pensei que iba a vir esa modificación, que tampouco se cita para nada. Entonces, efectivamente, este é un brindis ao sol que nos imos a apoiar, inda que xa digo, cos ollos pechados, porque sí, estamos no fondo, estamos de acordo, pero as formas son lamentáveis. E xa que citou varios ríos, eu quero citar o primer río no que debería intervir Augas de Galicia, porque, recordo ya a señora do PP, que efectivamente a Xunta se despacha aí no DOGA, inculpando os concellos de que limpen os ríos, pero efectivamente hai que limpar os tramos urbanos deses ríos. E, como comprenderán, a maior parte, podese dicir casi o 99% dos ríos non transcurren por tramos urbanos, que transcurren por sitios rústicos, por zonas de montes, zonas de cultivos, etc. E, pois no caso do Grove, como se dixo aquí, os entornos urbanos que temos é, por exemplo, Virxe das Mareas, que non ten río, pero tiña un río de lavar, aquí distinguir de río de lavar de río
cauce fluvial. E aquí no casco urbano o principal é este que dixemos, Arrosoeiro, que vai canalizado desde prácticamente de diante da igrexa ata a salida aquí detrás da lonxa, polo tanto, será Augas de Galicia que ten que limpar. Entón, te recordo que o primer río que ten o Grove é cando vimos da revolta, ou cando vimos da vía rápida, pois aí onde está a comporta do Bao, ese río, a mitad dese río pertence ao Grove. E hai unha comporta ali que a mitad, unha bisagra da comporta está en Sanxenxo e outra bisagra xe é do Grove. E o río que a veces está cheo de espumas, cheo de vertidos estranos, e que o mellor Augas de Galicia debería analizar esas aguas máis contundentemente e facer para que saian o máis limpas posibles, porque esas aguas vértense á ensedada do Bao, pasan por debaixo da toxa e por o lado da toxa e hasta sair da ría teñen que facer un recorrido moi longo e van afectando a todos os peixes, mariscos, bancos marisqueiros dos que se sustenta en gran parte a economía do Grove. Entonces, tirón de orellas a Augas de Galicia e traballo pendente que deberían de facer. Pero, eso, quero dicir a todos os mecos que o noso primeiro río está na curva do Bao. A mitad dese río, desa saída fluvial, das Salinas, o río das Salinas, a mitad é do Grove. E despois, eso, se citou efectivamente o Barroqueiras e o Cova da Loba, que son os que fan de linde interparroquial, entre esas dúas concas, para un lado que é de San Martiño, para outro lado que é de San Vicente. Falouse efectivamente dos agruídos, que realmente é unha fonte cun alxibe, non hai lavadoiro ali, e está nun estado bastante lamentable, tamén hai que dicilo, está todo enfangado aquelo e pode que no Brán chegue a solidificarse todo ao arredor e poida ser accesible, pero no inverno pois está todo enlamuzado. E podemos seguir co resto dos lavadoiros, podemos seguir con que as fontes non se analiza a calidade das súas aguas, e hai moita xente que colle agua nas fontes do Grove para beber e incluso para cociñar e non se analizan esas aguas, e iso é labor sí que municipal, e saber cales son efectivamente non potables e cales son pois que poden ser potables, tampouco se fai eso, e, polo tanto, isto é eso. Aquí os señores do goberno do PSOE o que fixeron foi copiar os deberes de su compañerito e chegar despois do Brán con uns deberes copiados e sin facer nada do que como goberno e como responsables deste goberno deberían facer, aparte de que Augas de Galicia pois pouco invirte no Grove ou pouco sabe onde queda o Grove. Entón, nós, pola nosa parte, vamos a aprobar a moción, pero gustaríanos que nos explicaran un pouco máis os términos que plantexamos sobre eso, que tipo de limpeza, que tipo de medidas se tomou no tema do pexón, que cantos kilómetros de ríos temos, en que situación están, o número de ríos que fixo un pouco o labor o compañero de Esquerda Unida, e nos expliquen si queren merecer o noso voto, vamos, que nos expliquen polo miúdo pois canto de implicados están cos ríos do Grove realmente, e se non é realmente, ou como decía a vocería do PP, pois unha forma de atacar a Xunta gratuita, inda que necesaria, porque a Xunta non o fai ben, e unha forma pois de traer algo para rechear este pleno de setembro. Nada máis por agora. Moitas gracias. A verdad que me sorprende moito a reacción que acaban de ter os tres voceiros dos tres grupos políticos que acaban de intervir, non? Aproveito en plan anecdótico, e sei que me van a permitir e a perdonar incluso, non? Se me criticaba outro día na comisión de que pasaba horas e horas falando, e agora levamos, bueno, pues unhas intervencións bastante importantes para un tema que sinceramente creo que non recolle e non necesita tanta discusión. Que é que estamos pedindo en esta moción? O que estamos pedindo en esta moción é que Augas de Galicia realice parte da función que ten que facer como Augas de Galicia, ni máis ni menos. Non hai que darlle mil voltas á historia. Que o Grove non está facendo as súas funcións, nós estamos facendo desde fai anos as nosas funcións. Tanto é así que quero recordar que no cuatripartito do ano 2007-2011, cun plan E,
Con un plan E fixemos toda a actuación para mellorar as zonas inundables que van desde o lavadoiro da Vicinia, todo o Rasueiro, todo o Montiño, e hasta aquí, hasta o Corgo, para canalizar e para mellorar todas eses traballos no casco urbano que nos corresponde. Ademais, estamos facendo todos os anos unha inversión a do ano pasado e este ano, creo recordar, máis de 3.000 euros cada ano en limpeza de plantas invasoras, de plantas non autóctonas que están nas beiras dos ríos, como poden ser as acacias, como pode ser a planta esta famosa da Pampa, chamada así, que é moi invasora. Estamos facendo limpezas de plásticos tamén, e ademais colaboramos incluso con Aguas de Galicia algún ano, creo que recordar no ano 2008, para limpar todo o que era Cova da Loba. O que estamos reclamando agora é que Aguas de Galicia tamén se faga responsable das zonas fluviales, das zonas onde temos estes regatos, e se lles molesta moito que lle chamemos ríos, pois vamos a chamar regatos, Cova da Loba, o Rasueiro, por toda a Belenda, todo o que é Barroqueiras, entre outros, que nos axuden e fagan ese traballo, que creo que non estamos pedindo unha cousa de outro mundo. Quero recordar, ademais, que o Concello do Grove transfire anualmente a Aguas de Galicia 400.000 euros que recarga de todos os veciños e veciñas do Grove, que se supón que é para mellorar a xestión da agua en xeral. Certo é que hai unha instrucción do 7 de xaneiro que agora nos traslada, porque eso faino moi ben a Xunta de Galicia, faino perfectamente. É dicir, estrategia Xunta de Galicia, transferimos todo aos concellos, os concellos cada vez os cargamos con máis competencias en diferentes áreas, pero de orzamento cero. Ainda por riba o Concello do Grove ingresa a Aguas de Galicia 400.000 euros cada ano, que non sabemos para que os utiliza Aguas de Galicia. Ainda estamos esperando que nos expliquen o porqué. E é certo que é unha instrucción, pero curiosamente ese plan Redes que falaba a voceira do Partido Popular que se fai cos voluntariados, curiosamente Aguas de Galicia, Proxecto Ríos, Aguas de Galicia, a través desa instrucción, se desfai de uns 300 km de ríos porque consideran que son ríos que van por zonas urbanas e, por tanto, iso para os concellos. Lles quedan a Aguas de Galicia máis de 14.000 kilómetros en toda Galicia. Curiosamente, deses 14.000 kilómetros, asina convenios con voluntarios, en este caso con Adega, a través do Proxecto Ríos, para a limpeza, curiosamente, dos cauces fluviales que son competencia de Aguas de Galicia, pero non en ningún caso dos interurbanos, dos urbanos, porque eso é competencia. Desde ese momento pasamos aos concellos. Novamente, esa capacidade abrallante que ten a Xunta de Galicia de botar os balóns fora e de non asumir as súas responsabilidades. Ademais, tamén indicaban que iban a crear un listaxe con treitos fluviais prioritarios por posible risco de inundacións. Quero recordar que o Concello de Grove tamén temos feito os nosos deberes porque temos aprobado un plan de inundacións e a día de hoxe non sabemos absolutamente nada dese plan. Tamén iban a anunciar un plan de anual de limpiezas ordinarias dos ríos para saber se aquí no Grove algo nos iba a caer. Non sabemos absolutamente nada dese plan. E iso todo son competencias de Aguas de Galicia. Por que esta moción? Para lembrarlle a Aguas de Galicia que ten unha serie de competencias que algunhas delas, por suposto, tamén son aquí no Grove e estaríamos encantados que as fixeran. Por eso estamos reclamando, nin máis nin menos. O que pasa é que Aguas de Galicia xa fai tempo, como ben decía o voceiro do BNG, que non existimos. Existimos para reclamar a recepción dunha depuradora, existimos para recaudar 400.000 euros todos os anos para Aguas de Galicia, que non sabemos a que se dedican, pero en cambio non existimos cando levamos máis de 4 anos reclamándolle o arreglo de toda a tubería de abastecemento de agua que ven desde a Mancomunidade de Salnés hasta o Grove, que pasa polo Bao, e que calquer día vai a xerar unha traxedia importante, porque nos vai a deixar desabastecidos de agua durante moitos días. Para iso non existe Aguas de Galicia. Bueno, pois nós, como nos tememos que nas competencias fluviales do Grove sean 2 anuales, insisto, o Grove lle dá cada ano 400.000 de transferencia así directa, o mínimo é reclamarlles que fagan algún tipo de actuación. Polo tanto, estas sorpresas non as acabo de entender. E en todo caso, as fontes e algún lavadoiro
que están en zona de comunidades de montes, teñolles que recordar que temos asignados 2 convenios coa Comunidade de Montes de San Martiño e outro coa Comunidade de Montes de San Vicente para, precisamente, 4.500 euros anuales a cada unha destas comunidades, o sea, 9.000 en total, para que eles tamén fagan estas labouras de mantemento de limpeza. Polo tanto, que colaboren co Concello de Grove para facer estas funcións que queremos que lles competen cando son espacios que están nas súas propiedades e que entendemos que son da súa competencia. Por lo tanto, nin acoso de derribo, nin romper rasgaduras, nin ser alarmistas, nin nada. Simplemente dicirlle, oiga, Aguas de Galicia, aquí no Grove temos uns regatos que nos xeneran a verdad que uns gastos para mantelos e que nos boten unha man, porque todos podemos entender que é competencia de Aguas de Galicia. Si eso non lles xenera tanto problema, pois ao mellor estamos confundidos todos. Pero creo que tampouco se teñe que alporizar en ningún xeito por esta cuestión. Por lo tanto, eu creo que é unha moción totalmente asumible, totalmente que se pode aprobar, e dende logo decir que isto vai de contra acoso de derribo contra Aguas de Galicia, mamma mía. Porque miren, aproveito. Esta mañán hubo unha reunión técnica no Concello do Grove co técnico de Aguas e co técnico que leva o saneamento do Concello do Grove, con responsables de Aguas de Galicia e con unha empresa que encarga Aguas de Galicia un traballo que é analizar os puntos críticos de saneamento nos diferentes concellos. Entonces veñen aquí e nos din, mira, tendes que facer unha inversión para arranxar estes puntos críticos de saneamento onde estamos detectando que, por diferentes causas e razóns, se está incorporando agua do mar, agua con salitre, ao saneamento, se supón que van a depuradora e iso nos pode afectar. E todo iso está moi ben. Todo isto está moi ben, pero é que aí remata o seu traballo. E é dicir, a partir de agora, Concello Grove, busque vostede os cartos donde poida, pero arregle todos eses puntos. E non o que dicimos é, pero entonces, para que está Aguas de Galicia? Para que está Aguas de Galicia? A ver, esa é a gran pregunta. Para que está Aguas de Galicia? E xa me adianto, porque sei por onde van a ir. Os 270.000 euros que recada o Concello do Grove no canon de saneamento son, tal como recollen as tasas, para cubrir os costes e servicios que supón o mantenimento de toda a rede de saneamento que temos no Concello do Grove. Non é para pagar os gastos desa depuradora que nos pretenden que nos recollamos. Por lo tanto, supón un problema a Aguas de Galicia, queremos que os veciños e veciñas do Grove o sepan tamén, que é dicir que hai un organismo na Xunta de Galicia que tamén nos pode poñer problemas por non limpar o que son os regatos e as zonas fluviales do Grove. Se iso lle xera un problema a alguén, creo que ten 2 problemas, de acordo? Polo tanto, remato xa para dicirlles que temos un breve turno de intervencións e procedemos á votación. Señora Castro. Señor Cacabelos, vamos a ver, eu non sei se fixo vostede o exercicio de mirar na páxina web de Augas de Galicia e nada máis entrar, hai un apartado, o primeiro que sale, planificación hidrolóxica de demarcación Galicia-Costa, que é onde estaríamos nos integrados. E ao pinchar aí, resulta que sale toda a información da planificación, do plan hidrolóxico, información xeral, o plan de mantemento e o plan hidrolóxico vixente, aparte de todas as actuacións que se fixeron aí dende o ano 2016, creo recordar que salen os informes. Por lo tanto, entérese vostede. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, si dentro dese apartado tamén vamos ao visor, pois obviamente, lóxicamente o Grove, como non ten ríos e os regatos, pois, como decían, suman poucos quilómetros, non está contemplado como unha das zonas prioritarias. Pero sí, sin embargo, o que vostede non di é que precisamente o plan de mantemento de Augas de Galicia para tema de inundacións resulta que os 2 únicos concellos da zona os que sí integraron nese plan foi o Grove e a Vilagarcía. Pequeno apunte que se lle olvida decir. De verdade, xa haberá tempo, de verdade, oxalá teña tempo de discutir con vostede en profundidade o tema da EDAR,
pero o que me dice de que vostedes recaudan 400.000 euros que derivan a Augas de Galicia e cita agora mismo, efectivamente xa yo iba a comentar os casi 300.000 euros que recaudan vostedes do canon de saneamento, señor Cacabelos, o que vostede non dice é que ese canon de saneamento empezouse a cobrar dende que vostede iniciou as xestións oportunas para a construción da EDAR. O que me pregunto eu, que pasa? Que anteriormente non había que facer mantemento de toda a rede de saneamento? Por que antes non se cobraba esa tasa? E por que se estivo cobrando durante todos estes anos desde que se construiu a EDAR, para a cual vostede se fixo responsable para asumir despois as funcións, e porque ademais durante os 5 anos que tiña de contrato a empresa que presentou como mellora precisamente a asunción dese mantemento, polo cual vostede seguiu cobrando esa tasa que, xa digo, chega a casi 300.000 euros, home, non me diga que a Augas de Galicia bota balóns fora, que non está botando é vostede, e ademais está cobrando unha tasa que non ten que cobrar, porque, insisto, anteriormente non se estaba cobrando esa tasa. Que pasa? Que nunca houbo función de saneamento neste pueblo? Aí o deixo. Moi ben, moitas gracias, señor Outeiro. Ben, sinto ter que meterme aquí na conversación, como se soe dicir, porque parece que só se contestou a señora do Partido Popular e eu antes fixen bastantes propostas e non me contestou a ningunha, nin que enumerase nesta moción o número de denominación dos regatos que son obxecto para esta moción no Concello do Grove, cos kilómetros de cada regato, o tipo de limpeza a realizar, se é de residuos, de plásticos, se é de plantas exóticas e invasoras, se é desbrozar os marxes, se é asegurar ou mellorar ou garantizar a servidume de paso, se se vai a emendar o erro do pexón do trasvase entre o Rasoeiro e a Visinia hacia Terra de Porto, se se vai a analizar tanto as aguas destes regatos como as das fontes para saber que fontes do Grove siguen sendo potables e cales non o son e por qué, etcétera, etcétera. Deberes que, pois, xa digo, non contestou, nin parece que non veñen na moción, e tuveron, pois, varios meses, desde xaneiro ata agora, para preparar esta moción, todo o brán, sin traer nada a pleno, e nos traen isto, os deberes copiados do seu compañerito. Entón, reitero, de que nos contesten e nos digan en que está este estado. E, de feito, está dicindo que se dedican 9.000 euros para limpezas de regatos a San Martiño e a San Vicente. Cousa que será que igual teñen os mesmos kilómetros de regatos a San Martiño e a San Vicente. Bueno, nos ríos que lindan, sí, porque tanto no das Barroqueiras como o da Cova da Loba, sí. De feito, San Martiño tería que limpar un marxe e San Vicente limpar o outro. E incluso competir a ver quen non ten máis limpo. Pero, fora deso, o resto do Concello ten máis regatos e máis kilómetros de regato e debería ser proporcional aos regatos que ten que limpar cada un. Non é de recibo que se un ten que limpar, poño por caso, pois 2 kilómetros e outro ten que limpar 8 kilómetros, pois se lle din os mesmos cartos aos dous. Entón, eso quere dicir que aquí se corta pola mitad, como a Salomón, a mitad da criatura para cada nai, e listo. E non nos preocupamos en facer deberes, e non nos preocupamos en analizar a situación no noso Concello, e non nos preocupamos en que a agua, pois lamentablemente, ou positivamente, é un ben público de todos e influe nas nosas vidas. Tanto a agua desas fontes, que xa lle digo, que moita xente colle para beber, como a agua, como estes regatos que desembocan no noso mar e que influye no noso marisco, nos nosos peixes e nos nosos recursos marinos e tamén nas nosas praias e na calidade das aguas das nosas praias. E non se están facendo os deberes. Non se están facendo os deberes. Tanto pola parte do Concello como, por suposto, por parte de Aguas de Galicia, que, como se dixo aquí, no Grove actúa como ente recaudador. No Grove, Augas de Galicia o que mete é a aspiradora e aspira nos bolsillos de todos os veciños a través do Concello e, sin embargo, pois non reinvirte pois un porcentaxe desa aspiración que fai de recursos no Grove para manter pois a calidade das aguas
dos regatos das nosas fontes, etc. Por lo tanto, conmino a que contesten e, sobre todo, nos parece moi importante o tema do erro do pexón, que non se citou aquí, o tema do erro do pexón, de que a agua sale da Visinia e se vai para Terra de Porto cando é mentira, e cando se están afectando unhas zonas que non están afectadas, e se están desafectando outras zonas que deberían estar afectadas, porque esa é a realidade. Esa é a realidade. Pa ben ou pa mal, esa é a realidade. E se está trampeando esa realidade e non se está facendo. E no seu día, acórdome que vostede dixo que mellor non tocar eso porque non había tempo, porque había que todo eran empresas. E parece que quen lle sobra o tempo é vostede, porque non sabemos nada do pexón, e eso xa podía dun plumazo estar máis que resolto. E, sin embargo, está aí enquistado, e vemos que por ninguna parte se intenta resolver. Nada máis. Ben, a ver, primer punto. A taxa de saneamento, 2007, claro, 2007 é o primeiro ano que eu fui alcalde cun cuatripartito que formábamos parte do PSOE, o BNG, Esquerda Unida e o Partido Galeguista. Cando nos chegamos, moitos dos servicios eran deficitarios, e nós hasta ese momento, desde logo, este novo grupo que estamos aquí, non tuveramos responsabilidade. A última vez que gobernaba o Partido Socialista, quero recordar que fora o ano 97. 2007, durante 10 anos, gobernou o Partido Popular. Mais menos, estou falando de memoria, 98, así. Polo menos 2 mandatos, 8 anos. Non fixeron absolutamente nada. Non fixeron absolutamente nada. Que quero dicir con isto? Que cando chegamos tuvemos que subir a taxa de basura. E se acordarán os membros daquele tripartito, aquel cuatripartito que tuvemos que subir a taxa de basura porque era deficitaria. Tuvemos que modificar a taxa do canon de agua e de saneamento porque eran servicios deficitarios. Dentro dos costes que cubrimos eses 270.000 euros, eses 300.000, voulle otorgar o beneficio da dúda do redondeo. Dentro desos 300.000 que casi recaudamos do taxa de saneamento sirven para cubrir os gastos da depuradora de San Vicente, que temos en San Vicente, non se ría que é así, para cubrir eses gastos, cousa que o goberno anterior do Partido Popular non facía, para cubrir todos os bombeos que temos todos, pois mire, que lamentable é que tuvemos que chegar no 2007 para actualizar e recaudar o que había que recaudar para non ter déficit, e iso se chama xestión económica. Entonces, se lle pode dar moita gracia, pero esa é a realidade. Creamos ese cano, además, de saneamento para cubrir ese déficit. Todos os bombeos, todas as tuberías de saneamento que tuvemos que facer e todas as actuacións en saneamento que temos que facer, é dicir, eses 270.000 euros hoxe cubren os costes que as redes de saneamento actual ten o Concello do Grove. Se nós tomamos a recepción desta depuradora, suporá como mínimo outros 300.000 euros en riba destes 270. Non pense vostede que con estes 270 vamos a cubrir os gastos da EDAR, porque entonces está vivindo vostede nos mundos de Yupi. E entérese mellor do que fala. De acordo? E o que lle estamos reclamando a Aguas de Galicia é que deses 400.000 euros que todos os veciños e veciñas do Grove pagan no seu recibo de Aguas de Galicia, deses 400.000 que non sabemos a que van, o 50% que den aquí no Grove. Para que? Para asumir entonces a xestión desa depuradora. Eso é o que nos plantexamos. Por certo, Aguas de Galicia xa está facendo en outros concellos. Se o pode facer en outros concellos, tamén o pode facer no Concello do Grove. Entonces esa é a gran diferencia. Señor Outeiro, nós temos un plan de mantenimento de todo o medio ambiente. Para iso temos un técnico de medio ambiente, e lle pode dicir que cando queira ese técnico lle poderá facilitar todo o traballo que estamos facendo en mellorar todas esas zonas de plantas invasoras, de mantenimento de caudales fluviales e de moitas máis actuacións no eido do medio ambiente, e estamos traballando de cara a eso. Proxectos que engloban a moitas, por sorte, moitas actuacións en medio ambiente, porque o Grove é un sitio medioambientalmente excelente, moi rico. O tema do pexón e resolver o problema dese río do pexón é un problema que hai que resolver no pexón e dentro do pexón, pero non ven en esta moción. É que esta moción creo que están sacando un pouco de contexto. O único que lle estamos pedindo aquí a Aguas de Galicia, volvo a repetir, e quero falar moi claro, é que nos axuden, tal cual está recollido nas competencias de Aguas de Galicia, que nos axuden a limpiar os cauces fluviales do Concello do Grove. Creo que non é tan complicado de entender. Os problemas do pexón xa os arranxaremos dentro do pexón, que é onde temos que facer
esas competencias. E non damos 9.000 euros ás dúas comunidades de montes para limpar os cauces fluviales. Damos 9.000 euros, 4.500 a cada unha, para as súas competencias. Nós xa temos as que temos que arranxar e revisar no casco urbano e ás veces incluso tamén nas de comunidades de montes, pero temos un acordo con eles para que nos repartamos o traballo. Por eso o Concello do Grove fai ese reparto económico desas actuacións. Así pois, volvo a repetir claramente, Aguas de Galicia, por favor, para que non vexan que son un maleducado e que non quero xerar máis polémica coa Xunta de Galicia. Exerzan a súa competencia no Concello de Grove e colaboren a manter os cauces fluviales que temos no Grove. Isto é tan simple, tan sinxelo o que quere recoller esta moción. Ni máis, ni menos. Creo que tampouco é unha cuestión tan complicada. Tratado o punto, pasamos á votación, polo tanto, punto número 5, expediente 1854/2019, moción do PSDG-PSOE sobre conservación e limpeza dos ríos. Votos a favor, abstencións, queda aprobada por maioría. Pasamos ao punto 6, expediente 1831/2019, fixación festivos de carácter local no ano 2020. Señor secretario. Se conta do ditame da Comisión Informativa celebrado o 24 de setembro de 2019, na que se adoptou o seguinte acordo. Unha vez dada conta da proposta de ditame para a fixación das festas de carácter local no ano 2020, propónse ao Pleno da Corporación, primeiro, fixar no calendario de festivos locais 2020 os seguintes días: día 16 de xullo de 2020, a festividade do Carme; día 11 de novembro de 2020, San Martiño. Segundo, remitir esta proposta á Xefatura Territorial de Pontevedra do Servicio de Emprego e Industria. Moi ben, moitas gracias. Pois, como ven, acaban de escoitar, traemos agora o punto para determinar os festivos locais no calendario laboral do ano 2020, tal como nos reclama a Dirección Xeral, a Xunta de Galicia. E a proposta que traemos é os días 16 de xullo e 11 de novembro. Abrimos un turno de intervención, señor González. Sí, vos outra vez. Simplemente anunciar o noso voto favorable, ao igual que fixemos o ano pasado, hai 2 anos, hai 3 e hai 4, porque o que nós facíamos non era ir en contra deste goberno, ou do goberno que estaba naquele momento, senón recoñecer a labor dunha xente que estaba intentando recuperar unha festa tradicional do pobo e coincidindo nos festivos en días que no calendario laboral favorecían moito máis os traballadores. Entón, simplemente, anunciar o noso voto favorable igual que as outras veces, e felicitar a Asociación de San Martiño polo traballo que está desenvolvendo para a recuperación desta festa. Nada máis. Ben, gracias, señor Outeiro. Pola nosa parte tamén, mostrar o noso apoio a estas dous festivos, como fixemos en outras ocasións, e, curiosamente, non como pretendía este goberno, porque sempre quixo, pois, impoñer o tema do mércores de cinza, e sempre nos decía os demais que estábamos equivocados, e resulta que agora parece que caíron do cabalo, e, pois, agora apoian o que antes non querían apoiar, e co que antes, pois, poñían o grito no ceo, porque, pois, a oposición, pois, pedía eses festivos. Entón, pois, precisaríamos que, por que o Grove dou este xiro copernicano, digamos, e, pois, saca unha celebración por outra, cando citaba incluso, co tema do mércores de cinza, pois que creo recordar palabras do señor Cagabelos de que eles apostaban sempre por poñer un día laico e outro religioso. E non sei cal era para ler o laico e o religioso, porque o mércores de cinza, pois, é o día de comezo da cuaresma e é un día religioso, donde, ademais, nós que somos un pobo mariñeiro, pois, os que sean moi cristianos e de doutrina, por saben que teñen que deixar de comer carne e ter tratos coa carne. Polo tanto, é momento de comer peixe. E nós, como pobo
peixeiro mariñeiro, pois temos peixe para dar e tomar. E no caso de San Martiño, que aparte de ser o noso patrón, tamén é o nome dun peixe, pois decir que é un dos santos senlleiros de Galiza, e que, pois, é, xunto con San Roque, dos máis representados, e, pois, no Grove tivo unha tradición moi fonda e que, efectivamente, se está tentando de recuperar. San Martiño, ademais, que vai ligado a todo o contrario do peixe, que vai ligado á matanza do porco e vai ligado á fartura, á abundancia, ao inicio do outono, ás castañas, aos trompos, a moitas tradicións que están, pois, na alma da nosa sociedade, non? Polo tanto, incluso os Resentidos tiñan unha canción que decían que San Martiño oficial de Ortigueira ao Nepal, non? Pois, por que non vai ser no Grove tamén? E, eso, pediríamos esa explicación deste goberno do día laico e do día relixioso para, pois, facernos unha composición de lugar de por onde andan os tiros en este goberno, non? Porque, máis, digamos, máis relixioso que o día de comezo da Cuaresma, pois non hai. Eu acórdome que dentro dos evanxeos, pois Xesucristo fai un milagro para dar de comer a moitísima xente e multiplica os pans e os peixes. Fíxense vostede como o cristianismo vai ligado ao peixe. Non multiplicou bistec nin zancos de polo, multiplicou peixes. Polo tanto, o Grove como pobo mariñeiro, pois, nestes santos cristianos adaptados á nosa cultura senlleira, pois estamos de acordo en que isto sexa así e a nosa tradición, pois, tome como súas estas festas. Así que votaremos a favor e pedimos esa aclaración laico-relixiosa deste goberno que baixou do cabalo. Nada máis. Moitas gracias, señor Castro. Perdón, señor Castro. Seguramente os membros da Comisión de Festa de San Martiño que están aquí no público tomarán dada conta das súas suxerencias, señor Outeiro, porque merece a pena tomalas en conta. Darlle enhoraboa tamén ao Concello polo cambio de parecer. A verdade é que nos sorprende porque durante os últimos anos non sei, tiña atravesada o señor alcalde a festa de San Martiño que non podía ser. E, bueno, entendo que todo isto, ahora non lo explicará o señor alcalde seguramente, pero seguramente ven dado por, lóxicamente, ese esforzo que veñen facendo dende a Comisión de Festas e estáse convertindo a festa de San Martiño nun referente no noso Concello e, obviamente, é un santo que merece ter en conta, igual que tamén merece ter en conta o santo San Vicente, que nesta ocasión non lle tocou porque hai que decantarse solamente por 2 festivos locais e obviamente non vamos a eliminar do mapa a festividade do Carme, pero hai que ter en conta tamén esa labor que celebran, o sea, que levan a cabo ambas comisións de festas, que ademais son datas complicadas, datas de inverno, que non sempre o tempo acompaña e, polo tanto, fan un esforzo enorme recorrendo todo o pobo para poder levar a cabo esas festas. Polo tanto, dende a nosa parte, tamén anunciar o voto favorable a esta proposta. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pois, feita a turno de intervencións, procedemos á votación do punto 6º, expediente 1831/2019, fixación dos festivos de carácter local 2020. Votos a favor? Foi interpelado o deputado, señor alcalde, non contesta. Votos a favor, señor Eladio? Gracias, apróbase por unanimidade. Non se pase, señor Outeiro, non se pase. Punto número 7. Expediente 1840/2019, moción do BNG sobre emerxencia climática e mobilización 27S. Ten a palabra o señor secretario. Gracias.
Dase conta da proposta ditaminada na Comisión Informativa do día 24 de setembro de 2019, da que se len extracto a parte dispositiva. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, apoiar a mobilización mundial en defensa do clima do día 27 de setembro e organizar actividades dirixidas á sensibilización da poboación sobre as causas e consecuencias da emerxencia climática. Segundo, denunciar a responsabilidade dos gobernos, especialmente dos países desenvolvidos e das grandes corporacións na actual crise climática e exixir o Estado español e a UE que desenvolva medidas eficaces para facerlle fronte ás causas deste grave problema, que teñen que ver con un sistema económico depredador de recursos, xerador de relacións inxustas e de graves agresións ás persoas, aos povos e aos ecosistemas. Terceiro, reclamar ao Goberno da Xunta de Galiza que desenvolva un marco legislativo e estrategias concertadas con todos os axentes económicos, sociais e institucionais para loitar eficazmente contra as causas de emerxencia climática, mudando de raíz as súas políticas en relación coa ordenación do territorio, a protección da paisaxe e dos ecosistemas, a mobilidade e xestión de residuos, enerxía, minaría, xestión da auga e, en xeral, as políticas económicas que fomentan a depuración dos recursos, a despoblación e o empobrecemento. Cuarto, seguir impulsando actuacións encaminhadas a minguar a pegada ecolóxica no seu ámbito xeográfico, desenvolvendo as seguintes medidas no período 2019-2023, de seguros accesíveis, o dinamismo social e a actividade económica e comercial de proximidade. Desenvolvemento de sistemas de xestión de residuos que promovan a reducción, fomenten a reutilización, que establezan o tratamento de proximidade dos bioresiduos, primando a compostaxe domiciliaria e comunitaria. Demanda de implantación de sistemas de depósito, devolución e retorno de envases e embalaxes, implantación de sistemas de xestión pública do ciclo da auga que priorizan o aforro, reutilización, eficiencia das redes de distribución e tratamento e a sensibilización social sobre o uso sustentável da auga. Apoio aos sistemas de xestión comunitaria da auga que primen o aforro, a eficiencia das redes de distribución, o consumo responsable e a utilización dos recursos, fomento da produción e consumo de proximidade, potenciando iniciativas de produción e comercialización de produtos locais, potenciar os espacios naturais protegidos a súa conectividade e impulsar iniciativas de posta en valor do monte apostando pola multifuncionalidade e limitación das especies forestais como o eucalipto que degradan e empobrecen os ecosistemas. E quinto, creación dun comité ou gabinete de acción contra a emerxencia climática en coordinación con outras instancias institucionais. O obxectivo deste comité é analizar e propoñer e coordinar todas as actuacións da institución para facerlle fronte á crise climática, tendo en conta as competencias na materia que poderán ter a condición de plan director ou plan estratégico fronte á emerxencia climática. A súa elaboración, desenvolvemento, seguimento e avaliación farase coa máxima participación social, coa necesaria perspectiva de xénero e criterios de transparencia. Moi ben, señor Outeiro, cedolle a palabra. Ben, despois da longa lectura dos acordos aos que se pide esta moción, penso que pouco hai máis que explicar. Estamos nunha situación de emerxencia climática, todos somos responsáveis de loitar contra esta degradación e contra esta ameaza que temos do clima. Hai máis responsables que outro, cada un no ámbito individual chega onde chega, pero son os gobernos, son os que fan os acordos internacionais, son os que van aos cumios, son os que poñen a firma tanto no DOGA como no BOE os responsáveis de que as políticas vayan nun sentido ou noutro, e entón esta moción é unha chamada a eses responsáveis para que poñan freo, poñan medidas correctoras e, pois, poidase recuperar e invertir esta situación desastrosa que se aproxima. É increíble que precisamente sean os máis novos os que pois colleron o testigo destas reclamacións e, inda que pois efectivamente hoxe día 30 e a manifestación polo clima pois mundial en todo o mundo foi o día 27,
como teñen que ser pois os adolescentes, os nosos xóvenes que veñen detrás, os que están pedindo poder herdar un mundo sostible e un mundo que poida sustentar a vida e o desenvolvemento destas persoas, non? Por lo tanto, esta é unha obriga non só dos de agora, senón do que vamos a legar, o que llevamos a deixar para o futuro as vindeiras xeracións. E o Grove, ademais, como municipio costeiro que é, pois, Galicia, en concreto, que está pois en varias liñas de cruce climáticas, nós estamos na carreira das borrascas que se desenrolan no encontro de masas de aire entre as masas de aire polares e o do Atlántico Norte, polo tanto nos chegan todas as borrascas que se generan na zona de Terranova, de Canadá, e tamén as influencias da corrente do Golfo, que nos trae tamén a veces para arriba restos de perturbacións tropicais, e que isto derive hacia un lado ou hacia outro significa que o clima que temos ao mellor deixa de ser así. Por lo tanto, a vegetación, o modo de vida, os peixes que temos, os mariscos, todo, ao mellor deixa de ser así. E no caso do Grove, hai que lembrar que unha subida de nivel de agua pois é pular, porque desde como dixen antes, desde os gobernos, desde os que firman os BOEs e os DOGAS e o diario da Unión Europea, pois se tomen medidas serias e encaminhadas a paliar esta degradación que sufre o medio ambiente e que se traslada, neste caso, ao clima. Nada máis. Moitas gracias, señor González. Otero. Dende Esquerda Unida, lógicamente vamos a apoiar esta moción e non só iso, sino sumámonos á mesma porque é unha cuestión preocupante e que debemos darlle solución, pero realmente estamos acostumbrados a escoitar que ao final enfocamos todo nas persoas, non? Que si temos que comer menos carne, que si temos que reducir o consumo de auga, etcétera, etcétera, pero nós temos que contribuir, pero hai estudios que un centenar de empresas en todo o mundo que están emitindo o 71% das emisións globais son responsables esas empresas. Estamos obvias esas situacións, faise moito fincapé nas persoas, non? No día a día, nos traballadores, que tamén somos responsables, pero si paramos esas empresas ou esas emisións, seguramente o que fagamos nós é máis insignificante que o que provocan eles, non? Estamos de acordo en toda a moción. De feito, nós tínhamos planteado unha moción tamén para este pleno, para presentar por urxencia. Lógicamente xa presentaron, entón non vamos nin a propoñer os puntos de acordo porque son basicamente similares. Si me gustaría ler a exposición de motivo que tiñamos nós, entón vou velo. O sistema capitalista sustentado baixo a premisa de crecemento ilimitado resulta incompatible cun planeta con recursos finitos e ten provocado principalmente nos seus últimos séculos un cambio climático que xa parece irreversible e que pon en grave risco a subsistencia do planeta, os seres vivos e a totalidade do ecosistema. Resulta totalmente urxente responder á crise ecolóxica que estamos a vivir, con evidencias científicas en torno ao quentamento global e destrucción da biodiversidade. Esta situación xera serios problemas na saúde humana, os sectores productivos e na propia conservación dos territorios mariños e terrestres, intensificando a agresividade dos fenómenos meteorolóxicos adversos que provocan fortes secas, precipitacións extremas e outros eventos climáticos que afectan a vida de millóns de seres humanos e o acceso aos recursos alimenticios e hídricos máis básicos. As administracións públicas deben desempeñar un papel fundamental na formación, información, educación e posta en marcha de medidas necesarias para paliar esta emerxencia. Declarar a emerxencia climática implica asumir o cumprimento de compromisos políticos reais e vinculantes, cunha asignación de recursos suficientes para facer fronte a esta crise, unha folla de ruta capaz de garantir a reducción dos gases de efecto invernadeiro, apostar polas enerxías renovables e a reducir as emisións de carbono en liña coas indicacións do informe do IPCC,
para limitar o aumento das temperaturas globais. Pues, con isto, dicir que apoiamos a moción e sumámonos á mesma. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Castro. Ben, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular somos conscientes que os cambios no sistema climático debido ás actividades humanas son inequívocos, non? E a verdade é que nos agrada inmensamente esta moción coa que concordamos plenamente cos temas relacionados co clima e a emerxencia climática. Son un terreo cheo de trampas, cheo de declaracións para a galería e de posturas cosméticas, e algo que, dende logo, compre evitar. E consideramos que o cambio climático debe ser abordado desde unha perspectiva local tamén, e, polo tanto, hai unha serie de deberes que teñen que facer dende aquí, dende o Concello. O outro día lía unha noticia que decía 121 alcaldes gallegos firman el Pacto del Clima y la Energía, non? Que era publicada en agosto do 2019, e resulta que, dixen eu a ver se está o Grove polo medio, resulta que non está. Entón, eu me pregunto por que temos que ir sempre a remolque e presentar nun prazo de 2 anos unha planificación que será revisada cada 2 anos despois posteriormente. Entón, é unha das primeiras medidas que propoñemos nós para que o Concello se adira a este pacto de alcaldes polo clima e a enerxía, que xa que entendemos que é un procedimento que articula da mellor maneira posible a acción climática global e, polo tanto, regula as accións que van a facer, que poden facer dentro dos concellos, e logo serán revisadas a través da Unión Europea, e os propios concellos verán si melloran para cumplir esas pautas, ou directamente se saen fora, pero polo menos estar adheridos a algo no que hai outros 121 concellos que xa están adheridos. E por que, me pregunto, porque nós temos que estar nos que non o están. Por outro lado, hai unha parte da moción que dice que compren aprobar un plan de acción que vai ás causas do problema, non que simplemente minimice as gravísimas consecuencias. Efectivamente, porque non tivemos pleno en agosto, porque o mellor houvese sido bo levar precisamente para o punto número 1 do 27 de setembro a movilización mundial, porque xa pasou, pero casualmente a semana pasada salía o presidente da Xunta dicindo Galicia aprobará a próxima semana a estrategia do cambio climático 2050. Precisamente o anunciou o mércores pasado na primeira sesión do debate do Estado da Autonomía, e se dixo que esta semana na que estamos se iba a levar a súa aprobación. Polo tanto, a Xunta está traballando en este senso, e tamén diseñou unha estrategia de economía circular 2019-2030 para converter a nosa comunidade nun referente no proceso do cambio do modelo actual de consumo, non? E fixo outra serie de actividades para conseguir esta reducción e para adaptarse ao novo marco do 2050, a Comisión Interdepartamental para o Seguimento da Xenda 2030, e dende o ano 2009 investironse preto de 340 millóns de euros na materia. Unha serie de medidas que se fixeron no que, en canto a Sogama, por exemplo, tema de reduccións de residuos, tampouco lles vou aquí aburrir con todas as medidas que se fixeron, pero o que está claro é que temos que ir todos da man, cada un dentro dos seus respectivos funcións, e é importante mencionar que
temos unha oportunidade en este caso para demostrarlle á cidadanía de que sabemos sumar esforzos e que sabemos ir unidos e cada un desarrollar as súas competencias neste tema que ademais é un tema importantísimo, non? Polo tanto, hai que lanzarlle un mensaxe a esa cidadanía de que é indispensable o traballo conxunto entre administracións para loitar eficazmente fronte ao cambio climático e que non sexa cada vez todos os puntos que levamos oportunidade para disparar contra quen nos interesa. Hai unha emenda que nos gustaría propoñer que lle pasamos copia que a continuación dou lectura para o punto 3 que comentan dentro da moción, e é que diga que o Concello do Grove insta a Xunta de Galicia a declarar o estado de emerxencia climática en Galicia co obxectivo primordial de comprometer as políticas do goberno galego en facer fronte á emerxencia e acadar a neutralidade climática antes do ano 2050, para o que compre activar coa máxima urxencia as medidas da Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía e fomentar a adhesión de todos os concellos de Galicia ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía, ofrecéndolles asesoramento personalizado para mellorar a súa eficiencia enerxética e a súa resiliencia fronte ao cambio climático. Ao tempo, instase a Xunta de Galicia a que a atención a esta emerxencia climática se acompase coas necesidades do emprego e a industria en Galicia, solicitando do Goberno de España un proceso de transición enerxética. A moción presentada polo BNG, porque tal como comentamos na comisión informativa, nós tamén estábamos para traer unha moción de iguales características e prácticamente mesma redacción, polo tanto, vendo que o BNG xa presentaba, pois facemos máis que sumarnos a ela. Dicir que desde o Concello de Grove levamos anos traballando no que é a economía circular, estamos moi sensibilizados con todo o que ten que ver coa emerxencia climática, coa sustentabilidade, co medio ambiente e con facer traballos e proxectos que nos permitan acadar ese obxectivo de que todo o que se consume sexamos capaces de volvelo ao seu medio e, polo tanto, volver a producir e acadar o obxectivo fundamental da economía circular, e iso nos vai a permitir ademais ir cumprindo pouco a pouco cos diferentes obxectivos que se marcan pois nos obxectivos desde a ONU e de outros organismos respecto á emerxencia climática, a conservación de todo o noso entorno. Teño que aproveitar ademais esta moción para dicir que o Grove estamos a liderar con outros 2-3 concellos máis dentro da FEN, da Federación Española de Municipios, uns proxectos totalmente pioneiros na liña da economía circular. E, ademais, como ben saben, somos dos primeiros concellos que nos adherimos ao proxecto Revitaliza da Diputación de Pontevedra a través do sistema de compostaxe dos composteiros, tanto individuales como colectivos, e estamos a traballar sempre en todas estas cuestións que teñen que ver co respeto ao medio ambiente, coa sostenibilidade e a sustentabilidade e, polo tanto, traballar para mellorar. Ademais, como ben saben, todos estes proxectos que ás veces non se entenderon moi ben, pero que pouco a pouco eu creo que van igual que a choiva fina van caendo dentro da xente, como son as humanizacións e as penalizacións que nos permiten reducir a emisión de CO2 á atmósfera. Que quero dicir con isto? Intento poñer algún exemplo de que eu non comparto moito o que dixo o señor Otero, no sentido de que sí podemos facer cousas, desde un concello dunha vila como Grove, desde a concienciación, e aquí sí que moitos poucos fan moito. Non vou a discutir agora, porque creo que nos levaría horas, sobre o sistema de mercado e o capitalismo, porque igual temos puntos en común e outros non, pero sí é certo que a gran forza do mercado son os consumidores, e se os consumidores están concienciados, estou convencido que finalmente as empresas cambian as súas estrategias e cambian a súa cultura empresarial. Fai falta moita conciencia climática e fai falta moita conciencia medioambiental. Eu, sinceramente, e a máis aquí eu quero dicir a nivel político personal, me parecen auténticas barbaridades e burradas escoitar a determinados líderes políticos con negacionismo do cambio climático, de emerxencia climática. Me parecen auténticas tonterías. Eu quero dicir alto e claro, auténticas tonterías.
porque dá igual o que digan os políticos, a ciencia está aí e a realidade está aí, e digan os políticos isto vai como vai, e sí que non comparto unha idea xeral que se está generalizando, todos estamos dicindo, estamos acabando con o noso planeta. Eu creo que eso non é verdade. O planeta vai a vivir e vai a sobrevivir, non sabemos moi ben como, ou como quedará. O que nos estamos cargando realmente é a humanidade, é a especie humana. Eso é o que realmente nos estamos cargando. Eso é con que estamos, contra que estamos realmente, e non nos estamos dando contra, actuando casi con unha especie de canibalismo social, actuando en contra de nós. E tampouco podo deixar de pasar a oportunidade que nos trasladou a voceira do Partido Popular de por que o Concello non forma parte deses 121 concellos de adhesión polo clima e a enerxía. Ben, pois non estamos adheridos a ele porque nunha reunión onde o anterior goberno pois fai 4 meses, 5 meses antes das eleccións municipales truxemos unha proposta para facernos adherirnos a este proxecto onde a Consellería foi un dos primeiros concellos que nos chamou para adherirnos ao tal feito. Todos os voceiros nunha comisión informativa tomamos a decisión despois de escoitar ao técnico de Medio Ambiente que as exixencias que nos requería esta adhesión non estábamos totalmente preparados e, polo tanto, decidimos conxuntamente e unanimemente non traela. Polo tanto, eso é unha cuestión que xa tiñamos unha iniciativa anteriormente, pero a falada entre todos, porque é certo que sí que ten unha serie de consecuencias e ten unha serie de compromisos que requiren de un traballo técnico moi importante, non solamente unha adhesión lixeira, significa actuacións importantes, moitas delas que xa levamos adiante, como o propio técnico de Medio Ambiente recoñecía que moitas das cousas que aí se requiren xa se estamos a cumplir, pero seguramente o que primeiro necesitamos é dotarnos de capital humano na área de Medio Ambiente para poder levar estas cousas adiante. E por iso foi que ahora mesmo non asinamos esta adhesión, porque tomamos a decisión de retrasalo, pensamos que non era algo que correra moita prisa e que, polo tanto, estábamos pola labor. E unha última cuestión, benvidos sempre sexan todas as administracións o apoio á adhesión do clima, da enerxía, da emerxencia climática e da sostenibilidade polo medio ambiente. Pero eu creo que unha das funcións moi importantes que debería facer a Xunta de Galicia, e a verdad, non quero facer demagoxia en ese sentido, falo desde o pleno convencemento, e me gustaría que os 17 que estamos aquí así o fixéramos. Eu creo que temos unha amenaza moi importante a nivel climático, a nivel medioambiental aquí en Galicia, que é unha decisión que está por tomar, ou por menos que nós a día de hoxe non temos información de como está esa xestión, que nos pode afectar a todo o que é a Ría de Arousa, que todo o que é unha vila mariñera, como antes dicía o señor Outeiro, que é a mina de Touro. E a nós nos gustaría que a Xunta de Galicia en ese sentido si fora moi firme decir que non, que o desenvolvemento económico, pero sobre todo social e medioambiental de Galicia vai por outros derroteiros, vai por outras vías e non vai por autorizar minas destas características que o único que van a facer é ter unha amenaza para sempre no territorio galego. Así pois, reitero o noso apoio a esta moción, a expensas do que diga o poñente da mesma sobre a proposta e emenda que fai o Partido Popular, si aceptan tal cual está, pois habrá que incorporala á moción e votaríamos a moción con esta emenda. Se non aceptan, pois votaríamos a moción sin a emenda. Por lo tanto, cedo a palabra ao ponente, ao señor Outeiro. Ben, moitas gracias, pois sorpréndenos que o BNG se adiantara a todos e, efectivamente, todo o mundo tiña a súa moción preparada, pero non a truxo. E incluso, pois, o Partido Popular, que é responsable do DOGA e foi durante moitos anos responsable do BOE, por certo, con un presidente que tiña un primo que lle dicía que isto non era unha cousa de 4 iluminados, e, pois, decir que conminos a todos a que presente para o próximo pleno as súas mocións, porque, así como esta, pois chega 3 días despois da manifestación, pois que máis da 3 que 33, entón, conminos a que traigan as súas mocións para o próximo pleno e así poder escoitalas, debatilas, etc. E, efectivamente, con respecto á emenda que nos ofrece o Partido Popular, pois, xa digo, non estamos, pois,
agora dispostos a aceitala, sí que os invitamos a que presenten a súa propia moción para o próximo pleno, e a verdade é que isto, efectivamente, discuteuse nunha reunión de portavoces, se mirou os pros e os contras, e ben, incluso na propia exposición, a nós chirríanos un pouco eso do pacto dos alcaldes, como parece que son os alcaldes os donos do clima ou donos de algo. Por certo, que tamén hai alcaldesas, entón teria que ser pacto dos alcaldes e das alcaldesas, ou directamente pacto dos concellos, ou pacto dos municipios, etc. Non? E ademais o tema do asesoramento personalizado a ese alcalde ou algo, ou non sei, teria que ser o pacto dos concellos e con asesoramento singularizado pois para cada concello. E, efectivamente, combinamos ao resto dos grupos a que para o próximo pleno pois presenten as súas mocións, porque presinto que este goberno, e ademais agora ven a festa ao marisco, entonces van a ter xa a excusa perfecta para dicir que non puderon facer nada máis que atender a festa ao marisco, que espero que si atendan e que saia o mellor posible para todos e para este concello, pois supoño que non van a traer nada a este pleno, por lo tanto vai ser outro pleno vacío de contido, así que combino os grupos a que polo menos metan estas mocións e podamos volver a debatir e falar e poñer sobre a mesa pois este importante asunto como é o tema do clima e do medio ambiente. Entón, sin máis, imos a manter a moción pois tal cual. Moitas ben. Moi ben, procedemos polo tanto a súa votación. Permítame facer unha aclaración. Desde o Grupo Municipal Socialista non vamos a traer unha moción respecto a este tema, porque xa lle digo que é como vostede trae. Eso se chama economía administrativa, polo tanto, apoiando hoxe esta moción, entendemos que tamén se nos dá por presentada a nosa propia, non tería moito sentido traer no próximo pleno outra moción exactamente igual que esta. Así pois, procedemos á votación do punto número 7, expediente 1840/2019, moción do BNG sobre emerxencia climática e mobilización 27S. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Non tendo mocións de urxencia, pasamos, por lo tanto, a rogos e preguntas. Solicito a todos aqueles que queran intervir que pidan a palabra. Señor Otero. Gracias, señor alcalde. Quería decir unha... Otero ou Otero? É por mí. Eu dinlle aquí, non sei, sí. Sí. Quero decir algo e despois preguntar. O que quero decir é que hoxe anunciaron os empleados de limpeza ou a algúns empleados do servicio de limpeza que traballarían unha hora menos de luns a venres ata o fin de contrato, é dicir, unhas 20 horas menos ao mes. Preguntaron ao encargado a que se debía este cambio e contestoulles que el fai o que lle mandan, simplemente. Eu quería preguntar, se nos poden informar, a que se debe este cambio e se os dereitos laborales e administrativos destes traballadores están salvagardados con este cambio de horario. Non máis. Moi ben. Señor Otero. Boas, outra vez. Xa na reunión do PEMUS temolo falado, deixo ahora como un rogo que si poderíase facer para o vindeiro pleno, que era traer unha ordenanza dos patinetes, porque realmente está sendo cada vez máis grave a situación. Necesitaríamos unha ordenanza que regulara esa circunstancia. Entón, xa lle poño deberes para o próximo pleno, señor Meis, intente unha ordenanza para patinetes do Concello do Grove. Despois queríamos comentar que intenten tomar medidas, cortar ese carril, cambiar o sentido anterior da rúa que transcorre entre Rosalía e ao lado do Alexandre, que son continuos os accidentes que está vendo aí desde que se fixo ese cambio. Antes había, pero moitos menos no outro cruce, e agora aí se debe ver uns 10, 12, 15 accidentes e algúns graves, o sea, con destrozos bastante importantes nos vehículos, ainda que non é grave para as persoas e para os vehículos.
Despois solicitaremos o pintado do paso a peóns de aquí da Irmán Sotero Godai, aí xunto en frente por aquí, non se ve, entón coméntame xente que pasa con bastante risco para cruzar dun lado a outro. Coméntame de veciños das Bouzas que esa estrada está chea de maleza, entón que se pasara a limpar cerca dos colectores, esa parte de arriba está bastante, teño fotos incluso da zona, e sí, realmente está bastante malo. E tamén solicitamos o pintado dos aparcamentos do aparcamento Entre Hortas, que xa non se ven, xa aparca cada un donde lle dá a gana, e sobre todo o de persoas con mobilidade reducida, porque se dá o caso de que aparcan pensan que non hai aparcamento, que é un aparcamento normal, aparcan, feito hai 2 coches incluso en batería en vez de aparcado na súa forma que é que insten a policía que faga un seguimento deste tipo de aparcamentos, porque é abusivo o que a xente sin a autorización para aparcar neses sitios está facendo, non? E despois solicitamos a limpeza dos colectores orgánicos con máis frecuencia, sobre todo, bueno, ahora parece que hoxe pasamos e parece que non cheiraba tanto daqui de xunta o de xunta aquí do Banco do Santander. No verán foi vergonzoso pasar por esa zona e a xente que xera que cheiraba fatal, que paso todos os días e realmente era todos os días, non creo que limparan en todo o verán porque eso era cheiro continuo todos os días. E lógicamente ao limpar os colectores tamén limpar o chan, porque o aceite que desgraciadamente a xente sigue tirando dentro dos colectores queda aí e os olores desprenden de aí. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Torres. Sí, boas noites. Detectamos que hai varias paradas de autobuses dañadas, entonces rogamos que se revisen todas as paradas de autobuses. Por exemplo, a de Ardia xa leva bastante tempo sin todos os cristales que a rodean, e bueno, nestes tempos que empeza agora a chover e tal, pois os críos están un pouco desprotegidos, entonces que se revisen todas as paradas. A de Ardia é un exemplo, pero bueno, era bo revisar todas as do Concello. Por outra parte, quería preguntar que pasou co alumbrado público da Rúa da Praza e Rúa Oscura, que estuvo varios días, pois a Rúa Oscura estuvo a oscuras varios días, onte incluso. Hoxe creo que tiña alumbrado, pero non sei se mañán non volverá a ter. Queríamos saber que pasa con ese servizo. Tamén detectamos que agora hai moitos problemas coas 2 plazas que hai de aparcamento para servizos de 15 minutos en frente do Salitre, da taberna Salitre, que aparcan os vehículos en paralelo. Claro, como agora xa non se pode, non hai ningún desvío por a Luis Seoane nin Jaime Solá, pois creas aí un embudo cando ten que pasar un autobús, ten que pasar un camión, inda que sea pequeno, pois genera un atasco xa hasta por toda a Luisa Mestre. Entonces, pois que se mire a ver de que que aparquen ben os coches ou incluso eliminar mellor esas plazas de servizos e poñelas só para a farmacia ou non sei, que se lle dé unha volta a ese tema. E pola piña parte nada máis. Ben, gracias, señor Outeiro. Ben, como este pleno é o primer pleno que hai 4 anos e 100 días, e eu poñíaña a coletilla de promesas incumplidas. Tamén quero dicir que vai a miña cortesía os 3 novos concelleiros que non tuveron responsabilidade neses 4 anos, polo tanto, se xonero das 4 anos anteriores, pero sí que xa son responsables destes 100 días. Pois ben, entonces os meus rogos pois van en todo eso que se prometeu ou se iba a facer ou se debe estar facendo, pero que non dá chegado nunca, non? Queríamos saber en que situación se atopa o Auditorio Express, que tan rápido tiña que ser aquel pleno e tanta megafonía se puxo e tan urxente era todo, cando pois vemos que pasan os anos
pois non se sabe nada. O mesmo pasa co Pexón, que tamén se facía fincapé que era o Pexón de tal, e non sei que, pasaron 4 anos máis, e seguimos sin Pexón. Que pasa coas comunicacións da zona do Monte da Vila? Que pasa coa estrada para comunicar Monte da Vila con Xoán 23? Que pasa coa estrada para nós menos importante que comunicaría as Bouzas coa Castelao? Que pasou cos servizos de praias este verán? Que xa está ben, que non hai bandeiras azuis, que non hai cu de calidade, pero en moitas praias non houve socorristas, en moitas praias non houve agua, en moitas praias houve moitos problemas diversos que sufrieron os nosos visitantes e os nosos veraneantes usuarios das praias. Que pasou coa degradación que sufreu todo o tema de malezas, de rúas sucias, de contenedores que cheiraban. Todo o mundo veu como se degradou este servizo que se ten que dar neste concello, nun concello de excelencia, nun concello turístico, e que retornamos a fai moitos anos, a situacións que facía anos que non se vían, e parece que involucionou o Grove con este goberno. Que pasa co aparcadoiro de detrás da Castelao, detrás da farmacia, que se falou moitas veces da saída, de que se iba a pasar un coche, si dous, si con acera, sin acera. Preguntamos ao alcalde por activa e por pasiva canto iba a medir esa entrada, non nos contestou, creemos que ainda non sei se o sabe a día de hoxe, nin cando se vai facer, nin nada. Que pasa coa Casa Escuredo? Moción que se aprobou aquí por unanimidade para que o Concello tomara a iniciativa e velara por intentar manter ese patrimonio e que non se degrade máis, de que se revirta a situación. Que pasa cos portos? Porque non sei se felicitalo o señor Cacabelos, porque resulta que a súa bestia negra pois parece que desapareceu do mapa e foi reemplazado por unha presidenta de Portos de Galicia. Entonces, supoño que xa pediría unha reunión con ela, xa trataría de poñerlle encima da mesa todos os temas que afectan ao Concello do Grove, como é a ampliación do dique de Meloxo, pero asegurando o movimento de correntes, como é a ampliación ou a construción dun novo porto pesqueiro para o Grove, como é a desafectación dos terreos portuarios da Plaza do Corgo, o chan mesmo que ocupa este concello que pertence a Portos, etc. Ou o que pasou coa apropiación por parte de Portos dos edificios construídos polo concello que albergan a lonxa e o mercado municipal. Que pasa co centro de día e cos seus terreos e con a disposición para construir un centro de día no Concello do Grove. Que pasa cos terreos do centro de saúde, que están aí xa no tiki-taka coa consellería de que queremos un novo centro de saúde, a consellería pide os terreos, o alcalde di que ten uns e que se non servían eses tiña outros, pero non sabemos por que anda a pelota no aire dun lado para outro, pero seguimos sin novo centro de saúde e cunha atención sanitaria, isto tamén hai que dicilo, cada vez máis degradada. Neste concello a día de hoxe os cidadáns teñen que saber cando van a estar enfermos para pedir cita, porque se pides cita cando estás enfermo, como xa van a dar a 3 a 4 días a semana seguinte, ao mellor cando chegues ali, por xa a enfermidade, pois por sorte, ao mellor xa pasou ou ao mellor xa empeorou, entonces xa hai que adiantarse e saber cando vou a estar enfermo para poder pedir a cita para que o tratamento vaya acorde coa enfermedade, non? Que pasa co centro social de San Vicente, de Reboredo? Porque sei que había uns prazos para executalo postos incluso no convenio e se están ultrapasando e se está ainda sigue sendo outra promesa por agora incumplida. Que pasa tamén por parte da hostelería deste verán que pasou coas autocaravanas, que todo o mundo incluso chegou a ver media alarma porque parecía que viñan todas as autocaravanas para o Grove, campaban as súas anchas por todos os lados e
é certo que é unha forma de turismo máis e, pois, ao mellor é mellor telas que non telas, pero hai que telas ordenadas. Non pode ser que aparecían autocaravanas en calquer sitio do global chegaban as autocaravanas de calquer xeito e eso, pois, non é o correcto nun concello de excelencia como este e nun concello que vive do turismo que ten que ser unha cousa ordenada. Por certo, na Illa de Arousa, que teñen pois unha área destinada para caravanas que durante todo o verán estuvo pois, bastante ocupada. Eu teño contado máis de 80, 90 caravanas ali no parking e, sin embargo, xa que destinaban esa zona, pois se persigueu as caravanas que campaban as súas anchas nos sitios máis inverosímiles e sei que na Illa de Arousa este verán creo que se puxeron máis de 200 multas a autocaravanas. Non sei se no Grove pois se tomou algunha medida deste tipo e me gustaría saber pois cantas sancións a autocaravanas se puxeron este verán por non pois facer uso da ordenanza municipal e non ser respetuosos co medio e non ser respetuosos coa normativa. E por último tamén que pasa con un edificio municipal cedido á Consellería como é a Casa dos Mestres, as vivendas dos mestres da zona de Conchases, que parece que xa non están desaloxadas e pois é un edificio, unha parcela pois que carentes como estamos de multísimos servicios, pois unha parcela que tería que estar recuperada polo Concello para facer intervencións necesarias para os veciños e tamén pois está aí sin saber ou esperando non sabemos que. Por lo tanto, sirvan a nosa intervención como pois tirón de orellas e acicate para que se poñan a traballar polos veciños deste Concello e que se poñan a traballar para mellorar as condicións de vida deste pobo. Entonces, espero que me conteste a estes pormenores e quedo a súa disposición. Nada máis. Moitas gracias, señora Castro. Sí, os veciños de Estonllo preguntan por enésima vez por que sempre se lle ten que quitar o contenedor de vidrio cando necesitan para outras zonas e fai uns días mo comentaron e aínda non se había devolto ao seu lugar. De verdade que non hai un contenedor de vidrio para colocalo onde o coloquen cando sacan de aí, porque que sempre lle toca aos mesmos sacar o contenedor de aí. Entón xa é unha cousa que é constante que o fan. Por outro lado, xa yo comentamos no pleno pasado, o poste que hai no medio da calle de Boivas, non sei se a concelleira tuvo oportunidade de pasar por ali e velo, que, bueno, a verdade é que está peligroso e a verdade é que sería conveniente facer algo porque calquer día temos unha desgracia. Despois hai unha cousa que me gustaría comentar, máis ben como xesto, digamos, de respeto hacia o Consello Local de Turismo, que para empezar, bueno, supostamente fomos convocados a última reunión que se fixo do Consello Local, nunca vimos a convocatoria por ninguna parte, entendo, quero pensar que foi un erro, pero bueno, dende logo que nos houbese gustado tomar parte nesa reunión da cal nos enteramos a posteriori, non? Decir que, como mínimo, polo menos que o tomen para as próximas convocatorias, que como mínimo o que son os premiados nas galas da Centola de Ouro teñan a deferencia, polo menos, de comunicarlle antes aos membros do Consello Local cal é a decisión deste goberno, se acepta ou non as propostas que fixeron os distintos partidos e non nos teñamos que enterar pola prensa de quenes son esos premiados. Polo menos o Partido Popular non recibiu ningún comunicado ao respecto. Preguntar tamén o tema das obras de Rosalía de Castro, que estiveron paradas as obras bastante tempo, que había unha premura tremenda para facelo antes do inicio das clases e, sin embargo, iniciaron as clases e seguíamos coa obra aí
nesa rúa, coa correspondente peligrosidade para os nenos e nenas que van a ese colexio. Por outro lado, comentar ou preguntar cal foi a razón dos cortes de luz que houbo dende o cruce da área de San Vicente ata a igrexa, que estiveron varios días con cortes nesa zona. Non sei se teñen conocemento. Xa a vez pasada lle comentín á señora concelleira que das farolas que había en San Vicente hacia a Lanzada había 12 fundidas, pois agora xa son 15. Entón, home, a imaxe que dá xa as farolas de por sí xa están bastante deterioradas, pero polo menos que teñan luz, que creo que tampouco costa tanto unha bombilla. E unha cousa que tamén a pasamos por rexistro con respecto á actuación que fixeron este verán na Lanzada de meter as retroexcavadoras aí na praia, que o pasamos por rexistro xusto a continuación de semellante actuación, que amosen vostedes a autorización pertinente de medio ambiente. Ainda estamos esperando por esa autorización, saber se a teñen, se non a teñen, ou polo menos nós non a vimos. Nada máis. Moitísimas gracias. Compañeros, os que queirades contestar, solicitade a palabra. Se non, vamos contestando directamente. Señora Galiñanes. Ben, boa tarde. No tema das marquesinas de autobuses faremos unha revisión por todas, fixéronse reparacións en algunhas delas, pero bueno, volveremos a revisalas todas e se quedou algunha atrás, pois tentarase poñer correctamente, tanto as de paradas escolares como as que non son de paradas escolares, as que son de titularidade municipal. En canto ao edificio dos mestres, non é un edificio de titularidade municipal. O chan si é municipal, pero está cedido para usos educativos e non se desafectou. A Consellería non concedeu a desafección dese edificio porque o conselleiro, naquel momento, Román, con informe de técnicos seus da Consellería, consideraban que o patio do colexio era escaso para o número de rapaces que hai nese colexio e tiñan outras propostas, como era botar o edificio abaixo e construir naquel momento, falaban de un ximnasio, incluso un comedor e algunha aula máis para o cole en edificios ben construídos, de maneira que quedase máis espacio para o colexio. Falaban de derrubar e de facer un convenio co Concello para colaborar económicamente na construción deses edificios, o cal, en esa reunión, tanto o alcalde naquel momento como eu falamos de que estábamos dispostos a escoitar as suxerencias que houbera e de buscar a colaboración económica para poder facelo. A día de hoxe nos orzamentos da Xunta non aparece o derrube dese edificio e nos seguimos solicitando unha reunión coa nova conselleira e co xefe territorial para seguir falando dese tema e de outros temas que atinxen aos coles do Concello que necesitan unha actuación senón únicamente da Xunta, polo menos conxunta Xunta e Concello para poñelos un pouco mellor. Entonces, de momento, titularidade da Xunta de Galicia e teno para totalmente. Ten unha zona cedida ao cole para unha aula. Gracias. Me dese disculpar, pero desde aquí non vexo os números, por tanto, entendo que eu te deres. Sí, bueno, eu pedín... Sí, o 6. Pedín para falar. Bueno, quería contestar xa así as preguntas que fixeste sobre o tema de limpeza, o tema da Rúa das Bouzas. Pois a verdade, por desgracia, sempre co calor e con todo eso, pois o olor é máis intenso. Así como acaba de ser o señor Otero, que hoxe pasou por diante de e prácticamente case non cheiraba, pois bueno, a verdade que estamos en eso e tamén de ter aí un seguimento un pouco máis encima dos contenedores. No tema de pintado, pois non é desculpa, a persona que tiñamos para pintado está debaixo, leva un tempo e o personal que temos, pois bueno, vamos tirando del a necesidade que fai falta o servicio. E o tema ese do paso de peón do Ernesto Godai, pois tanto en Ernesto Godai como en outros puntos
é necesario repintalo, pero, bueno, non é porque non se queira pintar, senón que por falta de personal pois vamos atendendo os puntos máis necesarios, así como os puntos, bueno, que dis de antlehortas e o tema de minusválidos. Pois mira, por suerte estuve aí 2 días ali, a verdade, bueno, está algo borrado. A ver, como que hai que ter un pouco de civismo, que a xente ve onde hai un paso, onde está eso marcado. Que paso que, bueno, por desgracia, a xente somos así, onde hai un hueco nos metemos, e se respetáramos entre todos un pouquiño e fóramos un pouco máis civismo, seguramente iría a cousa moitísimo mellor. En outras cousas que me anotín aquí, contenedores, aparcadoiros, quero dicir que no tema do pintado tamén aquí que estábamos facendo varias funcións que temos anotado, tanto como temos tamén para aparcamientos de motos e todo eso, pero bueno, non podemos atender de todo a vez, pero si temos contemplado, pero neste caso non teño nada máis que dicir. Na Rúa das Bouzas se dixen o tema do desbroce, o tema da limpieza, o tema de que me fixestedes aquí, nada máis. Do resto que había tomado, tomarei nota destas cuestións. Señor Meis. Nada, boas noites. Eu, nos rogos e preguntas que me toca, tomamos nota e xa explicaremos no seguinte pleno. Gracias, señora Domínguez. Bueno, tomo nota de todas as suxerencias que me fixeron no tema da iluminación. Pasolle aos servicios as averías con respecto a unha incidencia que está estes días que na Rúa da Praza que está que me preguntou o señor Torres, pois os servicios técnicos están incidindo a ver de onde pode ser a avería, pero ainda non detectaron, levan xa a lo menos 3 noites sucedendo o mesmo. Están en elo e en canto se solucione, se quere, pois informelle de onde estaba localizada. O poste de Boivas, tomo nota, si mandei o recado, pero bueno, estamos un pouco xustos de personal. E agora, pois como di o compañeiro Uteda, pois trataremos de anotar todas estes rogos que nos fan para tratar de solucionarlos na maior brevedade posible. Moitas gracias. Eu respeto a cuestións. O Consello Local de Turismo, sinceramente creo que o mail de convocatoria foi enviado, pero subsonaremos se así fora. Pero desde logo temos copia de todos os mails enviados e as direccións que nós temos de referencia para a convocatoria do mesmo. E os galardonados nas centolas de ouro deste ano se enviou a todo o Consello Local do Turismo o mismo día que se enviou nota á prensa. Exactamente igual o mismo día e o mismo día que se lle comunicou aos propios galardonados. Foi o mesmo día se mandou nota de prensa, se lle comunicou aos galardonados, primeiramente nota de prensa e ao Consello Local de Turismo. Certo é que temos unha serie de rogos que recollemos e que si hai que ir mellorando, como son todo cuestión de mantenimento. Respecto ás 20 horas que falaba o señor Otero, quero entender que hai unha serie de áreas que durante o verán aplican un horario de verán e hai outras áreas que non se poden aplicar en eses meses e rematado o verán hai servicios que empezan a aplicar ese horario de verano. Por lo tanto, eu quero entender que igual non se explicou moi ben aos traballadores, pero é por ese tema. Hai un horario de inverno e hai outro horario de verano, que o de verano é máis reducido e, polo tanto, hai moitas áreas do Concello de Grove que aplican esa reducción de horario nos meses de setembro, nos meses de novembro, dependendo un pouco a carga de traballo, porque durante o verán hai moita carga de traballo. Buscaremos solucións a estas cuestións que nos trasladaba o señor Torres dos aparcamentos, facendo mellor xestión. Non sei se o pudo comprobar, pero o auditorio xa se fixo o replanteo e xa estamos iniciando os primeiros tramos de obra para cumplir os plazos e que, polo tanto, sexa unha auténtica realidade. Co tema do Pexón, como informei o pleno anterior, non é tan doado como nós pensábamos, pero estamos
axeitando os documentos do Pleno aos informes que recibimos da Xunta de Galicia, concretamente informe de Portos, informe de Medio Ambiente e informe de Patrimonio. Por facerlle unha exposición, o informe de Patrimonio ten 14 páxinas e afecta máis de 30 fichas de catalogación patrimonial e é un traballo moi importante e arduo que temos que facer. Aí pode haber unha discusión de procedimento administrativo dun contencioso, porque é certo que tanto o informe de Portos como o informe de Patrimonio chega 4 anos despois, cando todo o mundo falaba que en 2 meses teríamos todos os informes sectoriales e se non tira para diante. Bueno, o de Patrimonio de Portos chegaron en xullo do ano 2019, é dicir, fai apenas 2 meses, cando se solicitou emisión de informe en outubro do 2014. Boten conta, se prácticamente 4 anos despois estes 2 organismos contestan ao pexón. Claro, nos entra a dúbida xurídica de se tiramos para diante e non lle facemos caso a eses informes, donde xa técnicos de urbanismo da Xunta de Galicia, que son os que últimamente, os que posteriormente van ter que aprobar definitivamente, xa nos advirten que sin un documento que acolla eses informes, o que nos trasladan eses informes, non o van a aprobar, porque por certo os 2 informes son desfavorables, no sentido de que temos que axeitar os planos a eses informes. O de Portos posiblemente é máis fácil, máis doado de complementar e de satisfacer. O de Patrimonio realmente é un traballo ímprobo, é un traballo moi serio e moi importante. Nos manda cambiar prácticamente todo o catálogo patrimonial, que é un dos documentos que ten que levar o pexón. E o noso obxectivo pasa por traelo a pleno para a súa aprobación provisional, pero sobre todo o gran obxectivo é aprobalo definitivamente, e esa é unha competencia que ten o urbanismo da Xunta de Galicia, non? Entón, bueno, nos poderíamos entrar nun contencioso que desde logo non esgotamos e sempre o temos en riba da mesa para valorar, pero se somos capaces de cumplir os requisitos que nos trasladan, por que non vamos a facer? Por lo tanto, ahora mesmo estamos axeitando documentación do pexón principalmente a eses documentos que estes 2 organismos nos trasladaron. Certo é que tamén estamos aproveitando para facer a corrección de erros detectados que nos trasladaron os veciños durante toda a consulta pública que se fixo durante non 2 meses, como pedían vostedes, sino durante, pois miren, puxémolo, colgámolo, nos acordamos todos de cando o señor Outeiro ali no Corgo botaba os foguetes, creo lembrar que foi no mes de novembro, non? Por certo, pideu autorización para botalos ou fixo porque quixo? Bueno, pois desde o mes de novembro que o señor... Pero hai que... Mire, señor Outeiro, hai que pedir autorización para todo, non sei se o sabe, pero tamén para botar foguetes tamén. Ben, pois desde o mes de novembro, estamos no mes de agosto, e os documentos do pexón siguen expostos na página web do Concello do Grove, e, por lo tanto, todos, absolutamente todos, poden seguir revisando. Comunicación Monte da Vila, Xoán 23, falámoslo moitas veces, hai un tramo que se podría empezar a acometer o que suporía unha serie de expropiacións porque está recollido nas normas subsidiarias do 96, pero iso non resolvería absolutamente nada, porque para mínimamente na mitad do camiño. Outro tramo, hasta que non se aprobe o pexón, non se vai poder facer ese viario. Para nós é unha prioridade total e absoluta, podo yo garantizar, abrir un vial que conecte Xoán 23 con Monte da Vila, prioridade absoluta. Ahora, o 100% dese vial, sin un pexón aprobado, é inviable. Por que? Porque o trazado que ten actualmente é o das normas subsidiarias, e o das normas subsidiarias chega a un punto, pero non chega ata o final. Conectaría con outro que viña máis desde o lado da Graña, desde o lado incluso de Teniente Domínguez, pero non é o novo trazado que estamos plantexando. Por lo tanto, non sería totalmente viable sacarlo adiante, é dicir, quedaríamos a medias. De servicios de praias, pois é certo que este ano tuvemos un serio problema para contratar socorristas, e non quero excusarme nin apoiarme nos refráns, pero non é un problema solamente do Concello do Grove. Absolutamente todos os concellos que teñen e que queren contratar socorristas para as praias tiveron moitos problemas para chegar ao número idóneo. Eso que supuxo que en moitos días, moitas das praias do Grove, pois non tuveramos un servicio como nós quixéramos.
E fixo vostede algún comentario máis como que pasa coa auga? Home, non sei se se enterou que xa fai anos que tomamos a decisión de que nas praias do Grove non hai duchas, non hai agua, porque é un consumo de agua potable que o Grove non se pode permitir. Por certo, eso iría en contra da moción presentada hoxe polo BNG de emerxencia climática, de sostenibilidade e de medio ambiente. Por lo tanto, non hai auga nas praias do Grove para usos de duchas, pero xa non este ano, xa fai moitos anos. Mantemento de maleza, rúas, etc. Xa lle contestou o meu compañeiro de goberno. Aparcadoiro de Entre Hortas non é tan fácil como vostede nos traslada o gallá que puderamos telo solucionado, pero estamos negociando coa familia a ver se buscamos unha solución que mellore o acceso tanto de entrada como de salida o aparcadoiro de Entre Hortas. Coa Torre de Escuredo contactei co representante da familia para facerlle unha proposta de convenio. Díxome que estaba fora fai escasamente 2 semanas e que posiblemente tivéramos que esperar hasta a semana que ven ou acabada a festa do marisco para ter esa reunión. Temos unha proposta estudiada polo equipo redactor do Pexón encima da mesa que lle queremos presentar aos familiares e propietarios da Torre de Escuredo, e esa proposta pasa, lóxicamente, porque o Concello do Grove se quede coa Torre de Escuredo. Respecto de portos, non fai falta que me felicite ahora, me chama moita atención porque non é a primeira persona que me felicita. Moitísima xente me felicitou a min pola destitución do presidente de Portos, cando eu sinceramente non tuve absolutamente nada que ver con eso, pero bueno, en fin, imagino que o señor Durán meterá ali nunha diana tirándome dardos todo o día, unha diana coa miña fotografía, se así é, pero bueno, sinceramente non tuve nada que ver na sustitución do presidente de Portos de Galicia. E, por suposto, rematada a festa do marisco, vou solicitar unha reunión coa presidenta de Portos e coa conselleira do mar, porque é necesario tratar xa de forma completa e global todo o que atinxe aos portos. O último dato que teño para a ampliación do Porto de Meloxo é que ese estudio de avaliación medioambiental que era necesaria para licitar a obra non está feito. E non estar feito, eu polo pouco que sei e polo lento que vai a administración, un estudio de avaliación medioambiental para ampliar un porto mínimo 2 anos ou 3. E se non, acórdese que estará grabado o que lle estou dicindo hoxe. Iso é a última información que teño. A partir de aí, do Porto do Grove, pois falaremos, e a mí me gustaría que faláramos absolutamente todas as forzas políticas, sociales e económicas deste pobo, para que nos unamos, e aquí xa hai adianto. A proposta deste goberno, e a proposta deste goberno é solicitar a Xunta de Galicia que nos faga un novo peirao, un novo porto pesqueiro detrás da lonxa. E unha vez rematado ese porto pesqueiro, reubicados os nosos mariñeiros e os nosos bateiros, os barcos dos nosos mariñeiros e bateiros, todas as instalacións necesarias para o mellor funcionamento dun oso portuario pesqueiro, a partir dese momento, cando todo este construído, rematado para os nosos mariñeiros e bateiros, solicitar a concesión a Xunta de Galicia e a Portos de Galicia da lámina de agua que actualmente ocupa o actual porto pesqueiro para reconvertir eso nun porto mariñeiro. Esa é a proposta que estes 10 concelleiros e concelleiras do goberno vai a propoñer, que nos encantaría ter o apoio, xa digo, das forzas políticas que nos sentamos en este pleno, pero tamén de todas as forzas sociales, económicas, culturales, deportivas, porque non é un proxecto deste goberno, é un proxecto de pobo, claramente, de sociedade. Polo tanto, rematada a festa do marisco, entrados no mes de novembro, a nosa intención, a miña intención como alcalde é convocar a todos estes colectivos e forzas que acabo de dicir, falar claramente deste proxecto e ver quen se suma ao mesmo e quen non, porque, sinceramente, creo que había. Por certo, aproveito, cousa que aquí non preguntou, aproveitarei o mismo para trasladar o mismo a necesidade do desdoblamento da vía rápida ata o Grove, solicitarei o mismo para o apoio social, político, económico de todas as forzas vivas do Concello do Grove para pedir que nos camen xa de unha vez o abastecemento de agua desde a Mancomunidade de Salnés hasta o Grove no tramo que vai polo Vao, porque está en pésimas situación, e mismamente co tema do centro de saúde. Mire, o centro de saúde eu acudín a unha reunión porque tuve unha chamada personal do conselleiro de Sanidade. O conselleiro de Sanidade me chamou personalmente un día,
me citou ao día seguinte se podía acudir a unha reunión con el, a solas os dous, e falar. Así acudín, despois sei que hubo unha nota de prensa por parte da Consellería de Sanidade, bueno, non me parece mal, pero foi a ese tema. Reconoceu os problemas na atención primaria do Grove e que iban a buscar solucións cos técnicos e o xerente da EOXI da zona sanitaria do Grove. Certo é que desde esa reunión, un día moi caluroso do mes de agosto, creo recordar que foi o mes de agosto, si non me equivoco, non volvín a ter máis información. Quedamos en que o seu subdirector técnico de construcción do Sergas iba a vir a falar ao Grove cos nosos técnicos municipales de urbanismo e os que están redactando por Copexón para analizar o chan que temos nas touzas e que dentro do Pexón vai a quedar para uso e equipamento de dotación de sanitaria. E a día de hoxe non temos aínda esa comunicación, non temos esa reunión técnica e, polo tanto, teño que dicirlle que desde que eu mantiven esa reunión co Conselleiro de Sanidade nada se ten movido, ni no servicio de atención primaria, nin para avanzar de cara a unha posible construción do Centro de Saúde do Grove. Certo é que reconocendo que a atención primaria do Grove non é correcta, que ademais iban a facer un esforzo por cubrir as baixas e as xubilacións, pero a día de hoxe non sabemos nada. Vostede acaba de decilo e o comparto porque así nos lo trasladan os veciños e veciñas. A atención primaria sigue cos mesmos problemas de fai meses, con retrasos nas veces e ademais con moita precariedade en toda a atención. Reconoceume o Conselleiro de Sanidade que iban a facer unha pequena remodelación no centro de saúde actual, que iban a habilitar un espacio no piso de arriba e que iban a facer unha conexión con un ascensor, obras que sinceramente non me parecen axeitadas porque esgotar recursos públicos para un edificio que todos sabemos que é totalmente obsoleto e que xa non ten moita viabilidade. Pero así están as cousas. No centro de día tuvemos unha reunión co redactor do proxecto e ahora mesmo está rematando o plan especial de infraestructuras e dotacións que nos permite que o suelo que temos, que era un suelo rústico, se poda construir ese centro de día. Ese plan foi aprobado definitivamente neste pleno, foi enviado á Xunta de Galicia porque tiña que publicarse no DOGA, foi publicado no DOGA, pero o que nos trasladaba o anterior secretario, e agora o que temos é que desde unha modificación, creo que é da lei do suelo última, do 2016, é obligatorio que todos os plans que se aproben a nivel urbanístico queden rexistrados no rexistro de planeamento que ten a Xunta de Galicia. Bueno, a día de hoxe aínda non temos a notificación, e iso que xa van meses alá, de que ese plan especial de dotacións de infraestructuras este xa rexistrado en ese rexistro de planeamento da Xunta de Galicia. Unha vez rexistrado eso, teríamos que publicado durante 15 días no BOP e así xa definitivamente quedaría aprobado o plan. Polo tanto, xa o suelo cumpliría os requisitos para licitar a obra. A día de hoxe non está cumplimentado todo ese procedemento, pero esperamos que desde logo se faga nos próximos meses. O local social de Reboredo é certo que tiñamos un compromiso e un acordo coa familia e os propietarios de empezar a construir a obra antes das eleccións de maio deste mesmo ano. Certo é que explicámoslle á familia a situación que había, a familia aceptou totalmente, presentou un escrito por rexistro dicindo que teñen un acordo pleno en ampliar o plazo para iniciar a licitación da obra. Creo que eso temos que ahora elevalo a público no notario, que o faremos, espero que nas próximas semanas, porque depende un pouco da propia familia, e a partir de aí, pois, iniciar o proceso de licitación da obra. As autocaravanas son un problema serio. Sí, señor, comparto con vostede o que acaba de trasladar. Temos discutido moito neste pleno durante a ordenanza municipal e que facer coas autocaravanas, porque aí ven un pouco a discusión de que si son un vehículo e poden aparcar en calquer sitio, como calquer vehículo aí poden estar, o que non poden é facer estender o campamento, para que nos entendamos, e facer os usos de reutilización da agua, etc. Eso está empezando a ocurrir e, polo tanto, eu penso que teremos que tomar medidas durante estes meses respecto ás cuestións de autocaravanas, porque é certo que están aproveitando un pouco ese vacío de poder aparcar donde queremos e, bueno, aproveitamos e facemos aí o que sería realmente propio dun camping que estuvera con as condicións
relativas ao mesmo, polo tanto, sí que é certo. E respecto á Casa dos Mestres, bueno, creo que a miña compañeira, a señora Galiñares, doulle cumplida resposta. Non sei se nos queda algo no tinteiro, pero se así contestaremos por escrito no próximo pleno. Non habendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e boas noites.